Un atractivo máis para camiñar a Galicia é a gastronomía. En pleno Xacobeo, a Xunta quere seguir apostando pola hostalería galega a través da iniciativa Ecociña, que viviu en Vigo o seu acto central. Unha proposta pensada para dar a coñecer a peregrinos e turistas a oferta da hostalería galega nas rutas xacobeas. Isto que facemos hoxe aquí, esta alianza ganadora, sen unha dúbida, entre todo o que é o Camiño de Santiago, todo o que é ese Xacobeo, que empezamos a disfrutalo, a poder sacarlle todo o partido hai apenas 3 meses, a partir do mes de xuño, non antes. Que levamos uns cantos meses moi bons, que temos visto o enorme tirón que ten, e sobre todo a proxección para o ano 2022, había que combinarlo con outra cousa que non ten fallo, que é a gastronomía, os establecementos hosteleiros, os nosos restaurantes. Porque, di Rueda, é o momento de seguir apoiando o sector e os seus profesionais. Sabedes que, sendo a seguridade sanitaria o principal, o que máis nos importa por encima de todo, as administracións, a vos, a todo o mundo, tamén somos perfectamente conscientes de que a vida económica, a hostelería, todo o que supón, todo isto que empezou a arrancar con tanta forza estes meses, hai que facer todo o posible por mantelo. Ecociña no Camiño desenvolveuse ao longo do segundo semestre deste ano a través dun estudo da situación da hostalería no Camiño, un rastrexo de recursos gastronómicos e unha labor de sensibilización sobre a sostibilidade aos hostaleiros, porque ese é precisamente un dos eixos da iniciativa. Este programa o que pretende é poñer en valor e que grazas a eses máis de 1.400 kilómetros que percorren toda Galicia, por eses máis de 148 concellos, que descubran todos eses peregrinos e peregrinas que se acheguen aos nosos produtos, pero con uns criterios fundamentais como son a sustentabilidade, con calidade culinaria, co objetivo final de conseguir unha hostalería diferenciada e comprometida con medio ambiente respetando a Xenda 2030. O programa incluiu tamén a presentación de menús autóctonos elaborados con produtos de proximidade aos profesionais do sector ao longo das distintas rutas, tamén demostracións en prazas de abastos e actos específicos en feiras especializadas.